Moi boas. A verdade é que si, moitas veces falo moito e a veces igual non debería falar tanto. Hoxe, prométovos que non vou a falar tanto, prometido. Porque hoxe estou alimentando as miñas orellas. Escoitade. Alimento para o alma. Que vou dicir? Cántame. Gracias por estar asallo. Gracias, San. Fantástico. Se non o tendes, xa sabedes. San Carlos Rilo, o Ronsel do meu sentir. Fantástico. Veña.